Bos días a todos, moitísimas gracias pola súa atención. Comenzo, como habitual, informando da situación da pandemia do coronavirus na Comunidade Autónoma de Galicia. Segundo os últimos datos que manexa o Servicio Galego de Saúde, neste momento nos hospitais de Galicia están ingresadas 196 persoas, o que significa un 4,3% menos que no día de onte. Nas unidades de cuidados intensivos, nas UCIs, están 26 pacientes, o que significa un 7% menos. O número de persoas que siguen este virus dentro dos seus domicilios ascende a 2.505. Isto supón un 0,36% menos que fai 24 horas. Temos un total de 589 falecidos, unha persona máis que fai 24 horas. Esta é a situación que estamos a vivir na comunidade autónoma, onde seguimos reflexando que a maioría da capacidade instalada de UCIs e de camas está sin presión asistencial, o 63% de camas de 62%, de camas de UCI están disponibles, e tan só a patoloxía COVID utiliza o 5% das camas de UCI dos hospitais de Galicia, igual que a hospitalización. O 45% das camas dos hospitais galegos están baleiras e a patoloxía COVID só utiliza o 3% do total desas camas. Neste momento xa superamos os 183.000 test realizados na comunidade autónoma, 111.000 test PCR, 47.000 test de anticorpos completos e test de doble banda 24.228. Seguimos tendo uns bons datos desde o punto de vista de eficiencia dos servizos sanitarios. Neste momento, a taxa de falecidos por contaxiados seguimos sendo os territorios con menor taxa, xunto con Ceuta e Melilla. Galicia un 6,40%, España casi o doble, o 11,80%, e no caso de mortalidade por 100.000 habitantes, neste caso Galicia si suma a mortalidade nas residencias. Non temos información da media de España, en todo caso estamos no 21,78%, sumando mortalidade con residencias e sin coñecer cal é a mortalidade nas residencias no conxunto de España. Sin este dato, non obstante, España está no 56%. Por tanto, estamos menos da metade da taxa de mortalidade por 100.000 habitantes. Seguimos, por conseguinte, cunha boa evolución da pandemia. Debemos de insistiremos durante meses en que non podemos baixar a garda. A nosa posición epidemiolóxica é sólida, a nosa posición sanitaria, acabo de dar os datos, é francamente estable, con unha curva descendente continuada. Neste momento vamos a seguir traballando para disminuir todavía os contagios e, sobre todo, para estar preparados ante os rebrotes e para reprogramar, abrir a actividade hospitalaria e a actividade en atención primaria. A tal efecto, hoxe aprobamos, ademais dunha nova adquisición de material, o Consello toma nota do plan de reactivación asistencial en todos os centros de saúde da comunidade autónoma. Unha vez aprobado este documento no Comité Clínico do Servicio Galego de Saúde, previo coñecemento e colaboración cos colexios de médicos e tamén coas sociedades científicas do ámbito da primaria e, en conxunto, en definitiva, polo Servicio Galego de Saúde. Se trata de optimizar paulatinamente o funcionamento dos centros de saúde e dos puntos de atención continuada, ofrecer cada vez un maior servizo coa carteira de servicios gradualmente hacia a totalidade de prestacións nos centros de saúde e garantindo, por suposto, sempre a seguridade dos pacientes e, por suposto, dos traballadores, dos profesionais sanitarios. Tamén aprobamos no Consello o protocolo de reincorporación gradual do persoal administrativo, do persoal de servicios xerais da comunidade autónoma, tanto os servicios centrais como as delegacións provinciais e as delegacións territoriais da Xunta de Galicia. Aprobamos tamén un plan específico e monográfico para a prevención dos lumes forestais. Isto xa está fora dos temas relativos ao COVID-19. E este plan de prevención de lumes forestais está dotado con 30 millóns de euros. Empezamos de forma inmediata xa a limpar as franxas que circunvalan os núcleos e tamén as labores preventivas
fronte á campaña de lumes 2020. En o ámbito da educación tomamos dúas decisións: aumentar a cuantía das axudas en beneficio das familias para a compra de libros do próximo curso escolar, así como flexibilizar os límites de renda das propias familias para que haxa máis familias que podan ter subvencións para mercar libros ou material escolar e, ademais, que haxa máis axudas, non solamente máis familias, senón máis familias beneficiarias e máis axudas para todas as familias. Estas son as cuestións máis importantes do Consello de hoxe. Basamos de forma rápida a valorar o conxunto de acordos. A Xunta habilita unha orden de axudas destinada a subvencionar actuacións en materia de residuos de competencia municipal. Vamos a subvencionar para que os concellos podan adquirir vehículos para recollida separada de fracción orgánica dos residuos municipais. 4,5 millóns de euros, o que vai a facilitar a compra de 10.000 contenedores marróns, que son os que se dedican á quinta fracción, así que máis de 25 camións que compartimentan e se pode cun único camión recoller todo tipo de lixo, sobre todo nos concellos máis rurais, así como 160 puntos limpos que vamos a mellorar e a subvencionar con estos 4,5 millóns de euros. Do mesmo xeito, publicamos no Boletín Oficial do Estado unha orden para subvencionar aqueles concellos que queiran estar dentro do Pacto do Clima suscrito pola maioría dos concellos galegos e a Xunta de Galicia. Se trata, en consecuencia, de sufragar a elaboración dos plans de acción para o clima e a enerxía sustentable nos concellos da comunidade autónoma. Importante asunto, como lle refería, é a páxina rural. A nosa prioridade da saúde ten que facerse compatible coa prioridade forestal e cos dereitos e a seguridade nos lumes forestais ante a tempada de verán que comeza xa a iniciarse. A Xunta inviste 30,5 millóns de euros para o plan de prevención monográfico e un plan específico no ámbito da prevención dos lumes forestais. Aquí se incluyen as actuacións da Xunta e aquelas actuacións non só feitas polo persoal directamente da Xunta, senón por outro persoal, SEAGA, e outro persoal que financia a Xunta de Galicia para mellorar a prevención no ámbito dos lumes forestais en Galicia. Traballos silvícolas preventivos, creación e mellora de infraestructuras en defensa e intervención de mellora da xestión forestal é o que ocupa estos algo máis de 30 millóns de euros. Empezamos e se executarán na súa maioría entre o 18 de maio e o 13 de xullo. Evidentemente, a partir do 20 de xuño ata o 13 de xullo podemos autorizar ou non as labouras preventivas en función das condicións climáticas. Pero vamos a intentar que empezamos tarde como consecuencia do estado de alarma, podamos dende o 18 de maio, se é posible ata o 15 de xullo, enfocar as actuacións preventivas ante os lumes forestais. Actuaremos en 46.000 hectáreas e en 5.800 kilómetros de pistas forestais e outras vías. Así faremos traballos de mantenimento en 3.207 puntos de auga. En definitiva, se trata de facer traballos silvícolas en montes e terreos forestais e nas faixas secundarias de xestión de biomasa, que son aquelas, como saben, que están no ámbito, no radio de 50 metros que rodean as casas dos núcleos de poboación de Galicia. Ademais de xeito complementario a esta planificación se contemplan tamén outras iniciativas como a dotación de material e vehículos, o plan de pastos cun investimento de 9,5 millóns de euros que se prevé iniciar entre os meses de maio e xuño, así como a silvicultura preventiva, as aldeas modelo e os polígonos agroforestais. En definitiva, estamos traballando, miles de persoas empezarán a traballar de forma inmediata a partir do 18 de maio, que, aínda que se incorporen o 11 de maio, estarán durante unha semana aproximadamente preparando a incorporación sobre o terreo e a partir de ese 18 de maio máis de 5.500 persoas estarán traballando nun sector que é o sector forestal con actividades silvícolas e actividades de prevención. Esperemos presentar o Pladiga, que é xa a fase de extinción
de lumes neste mes de maio e, en consecuencia, pechar a prevención e o Pladiga durante este mes e empezar os traballos de silvicultura e de esbroce de forma inmediata a partir do 18 de maio. Os contratos pasan de 3 a 6 meses, a contratación de todo o persoal, en consecuencia, neste momento que tan necesario é o traballo, podemos ofertar xa a partir do 11 de maio centenares de contratos no ámbito forestal. Temas educativos. Curso 2021, decidimos aumentar as cuantías de axuda para a compra de libros e flexibilizar os límites de renda para que haxa máis familias que podan verse beneficiadas por estas axudas para a compra de libros. Os destinatarios serán os alumnos de educación primaria, de educación secundaria obrigatoria e de educación especial dos centros docentes sostidos con fondos públicos, é dicir, tanto os centros concertados como os centros públicos. Para atender toda a demanda, o Goberno galego habilita unha partida de 19,7 millóns de euros que supón un 63% de incremento. Por tanto, estamos rozando os 20 millóns de euros, pasamos de 12,1 millón de euros do pasado curso a 19,7 millóns de euros neste curso con un incremento ao 63%. Se trata de axudas para a adquisición de libros de texto, axudas para o Fondo Solidario de Libros de Texto e tamén axudas para a adquisición de material escolar. No que se refire ás axudas á adquisición de libros para a adquisición de libros de texto, a todo agora as rentas que podían beneficiarse eran rentas per cápita familiar igual ou inferior a 5.400 euros. Agora a subimos ata 6.000 euros. Ante a axuda eran 170 euros por alumno, agora serán 210 euros por alumno, o que supón un incremento do 23%. A todo agora, cunha renda per cápita familiar entre 5.400 a 9.000 euros, tiñan dereito a 90 euros e agora se sube entre 6.000 euros e 10.000 euros as familias beneficiarias e ademais se sube a axuda pasando de 90 a 140 euros, o que supón un incremento do 55%. Por tanto, aquelas familias cunha renda per cápita familiar igual ou inferior a 6.000 euros recibirán 210 euros por alumno e aquelas familias cunha renda entre 6.000 e 10.000 euros recibirán 140 euros por alumno. No caso de educación especial e de discapacidade igual ou superior ao 65%, sin requisitos de renda, recibirán 275 euros por alumno, o que supón un incremento aproximadamente do 10%. Nos alumnos en situación de garda e tutela, de primeiro e segundo de primaria, que se encontre en situación de garda ou tutela pola Xunta de Galicia, recibirán unha axuda máxima de 210 euros fronte aos 170 actuais. No que se refire ao Fondo Solidario, terán preferencia ao alumnado en xestión de garda ou tutela pola Xunta de Galicia cunha discapacidade igual ou superior ao 65%, e se flexibiliza a alza os treitos de renda per cápita teñen garantido o acceso a 6 libros os seguintes alumnos. Os alumnos con renda per cápita familiar igual ou inferior a 6.000 euros. Antes estaba en 5.400. Tamén os alumnos que estén en situación de garda ou tutela pola Xunta, insisto, e o alumnado con discapacidade igual ou superior ao 65%. Pola súa banda, as familias con tramos de renda per cápita entre 6.000 e 10.000 euros terán dereito a 4 libros, 4 manuais. A todo agora eran familias con tramos de renda inferiores a 9.000 euros, agora poden chegar ata 10.000 euros. En canto ás axudas a material escolar, todo o alumnado matriculado en educación primaria e en ESO, cunha renda per cápita igual ou inferior a 6.000 euros, terán unha axuda de 50 euros. Antes, a renda per cápita chegaba ata 5.400. Agora subimos 600 euros ata 6.000. En definitiva, a Xunta repartiu de forma gratuita o pasado curso prácticamente 597.000 manuais, o que supón libros gratis para máis de 100.000 alumnos. Outros 26.700 alumnos tuveron axudas para a adquisición de libros de texto e máis de 93.000 alumnos tuveron axudas para material escolar. Coa incremento das axudas entre o 25 e o 40%,
máis o incremento de perfil de renda no próximo curso escolar. 7 de cada 10 alumnos recibirán libros gratis. Entendemos que era necesario facelo, dada a situación, seguro, complexa, que van a vivir moitísimas familias galegas como consecuencia desta pandemia sanitaria e o impacto nas economías familiares e, por suposto, tamén nas economías desde o punto de vista empresarial e no impacto social que supón este impacto económico nas familias e nas empresas. Tamén tomamos a decisión de reanudar a tramitación das axudas á investigación, tanto para contratar personal investigador predoutoral como para consolidar os grupos de investigación das universidades galegas, como a contratación de investigadores de prestixio por parte das universidades de Galicia. Mantemos as mesmas condicións que tiñamos en anteriores convocatorias e reanudamos os trámites de convocatoria de 100 novas bolsas de contratos predoctorais, 8 millóns de euros, incremento do 7,5%. Tamén se reactivan os procedementos para axudas a grupos máis competitivos de I+D+I galega en 14,92 millóns, 14,920.000 euros, e tamén o programa de atracción e retención de talento de investigadores distinguidos. Empeza, pois, o prazo, con este incremento do 7,5%, para bolsas de contratos predoctorais, grupos de investigación e reter talento de investigadores distinguidos. Tamén seguimos reactivando procedementos que quedaron paralizados como consecuencia do estado de alarma. Reactivamos os procedementos expropiatorios para poder facer 3 infraestructuras importantes desde o punto de vista de vertebración do territorio. A primeira, o desdoblamento en autovía entre Nadela e Sarria, o primeiro tramo, licitado xa por 24 millóns de euros, o acondicionamento á estrada Valdoviño-Cedeira, licitado por 4,4 millóns de euros, e tamén a fase de mellora da estrada entre San Sadurniño e Ortigueira por 6,4 millóns de euros. Necesitamos expropiar 530 fincas por un importe de 1,4 millóns de euros, e as obras que acabo de referir supoñen un investimento de 40 millóns de euros, o que supón de permeabilidade e vertebración dos territorios aos que falo, tanto da costa norte da provincia da Coruña, as comarcas do Eume e Ortegal, e tamén a conexión da capital da provincia de Lugo coa vila de Sarria. Aprobamos un protocolo importante, o protocolo para regular a reincorporación gradual do persoal empregado público o traballo presencial que se veu interrompido como consecuencia do estado de alarma. É un protocolo que xa foi avaliado favorablemente por todos os sindicatos, salvo un sindicato, e que vamos xa a tomar nota por parte do Consello da Xunta como protocolo validado para que os empregados públicos que estaban traballando nas súas casas se empecen a reincorporar os servicios centrais San Caetano e Santiago, así como as delegacións provinciais da Coruña, de Lugo e Ourense, e as delegacións territoriais de Pontevedra e Vigo. Comeza con actuacións preliminares que darán comenzo o próximo luns 11 de maio, e trátase dun período de preparación que se prolongará durante unha semana. Tanto o personal con despacho propio como os espazos de traballo compartido nos que se cumpre a distancia de seguridade de 2 metros persoa por persoa. Do mesmo xeito se realizará unha relación de personal que pode teletraballar para daqueles casos en que non sexa posible a súa reincorporación por razóns de espacio, e tamén se consultará o personal a súa disponibilidade para reorganizar quendas de traballo a efectos de compatibilizar o uso sempre limitado das instalacións administrativas coa distancia de seguridade e distanciamento físico entre as persoas. Unha vez adoptadas estas medidas preliminares que acabo de referir, o Consello acaba de coñecer a proposta da Consellería de Vicepresidencia para ir incorporando de forma efectiva o persoal, e se irá facendo de forma gradual por fases. Concretamente, por 3 fases. A primeira comenzará o luns 18 de maio
e abranguerá ata o 25 de maio, donde continuarán traballando de forma presencial as persoas que xa o viñan facendo, que lle quero agradecer a todas estas, que a pesares da pandemia estiveran vindo a traballar durante todas estas 8 semanas do estado de alarma. Se incorporarán os xefes de servizo e os postos equivalentes como aquel persoal que non poda teletraballar. Isto será a primeira semana, as 2 primeiras semanas. Na segunda fase, que se inicia o 1 ao 8 de xuño, se incorporarán os que teñan despacho e espacio propio, así como os traballadores das oficinas nas que se cumpren os 2 metros de separación física entre os empregados públicos. E na última fase, do 11 ao 18 de xuño, se incorporará o personal que non puido facer nas fases anteriores, lóxicamente, no que se cumprirá a separación dos 2 metros e despois de acometer os axustes necesarios ás obras ás que facía referencia. O protocolo, aprobado pola maioría dos sindicatos de administración, detalla as medidas de organización de traballo como de protección individual e colectiva. Se seguirán usando medios telemáticos na medida do posible para evitar desplazamentos. Por tanto, aqueles que podan seguir traballando dende a casa, pois se podrán continuar durante un tempo e non será prioritaria a súa incorporación. O acceso dos visitantes ás dependencias administrativas será individual, agás causas específicas, se colocarán cartéis informativos de recomendacións de seguridade, os empregados públicos deberán medir todos os días a súa temperatura no seu domicilio e deberán de chamar no caso de que a temperatura sobrepase os 37,5 grados que permanecerán no domicilio na mentras siga con esta temperatura corporal. E tamén deberán quedar na casa se presenten algunha sintomatoloxía e a tal efecto deberán chamar o teléfono 900 400 116, teléfono de información do coronavirus, para informar o órgano superior administrativo. Tamén se deberán manter as medidas de higiene recomendadas, os equipos de traballo deberán ser usados por unha soa persoa, disporase de produtos de higiene para a correcta higienización das mans, se establecerán, como digo, distancias mínimas entre mesas e, se non é posible, se establecerá unha especie de mamparas de separación das mesmas, se desinfectarán os equipos e as ferramentas postas a disposición do público visitante e se ventilará de forma frecuente a estancia administrativa. En definitiva, nos preparamos para volver, preservando sempre e diante de todo a saúde dos empregados públicos e, en consecuencia, tamén dos administrados que visitan as instalacións sanitarias. Como digo, faremos unha semana preliminar que empeza o luns e empezamos a primeira fase entre o 18 e o 25 de maio, a segunda fase entre o 1 e o 8 de xuño e a terceira fase entre o 11 e o 18 de xuño. Estas son as fases xa para incorporación paulatina dos centenares de persoas, máis de 1000 persoas que traballan en San Caetano, así como as plantillas de empregados públicos dos delegacións provinciais e territoriais. No ámbito da economía tomamos 2 decisións. 160 iniciativas se presentaron no ámbito da innovación para desenvolver proxectos COVID. Acaban de ser seleccionadas 8 iniciativas. Se trata de 8 iniciativas que van a ter financiamento por parte da Xunta de Galicia. Das 8 iniciativas, 6 son PEMES e 2 de universidades, da Universidade de Santiago e da Universidade de Vigo. No que se refire ás PEMES, a empresa AMSLab para detención molecular in situ do virus do COVID-19, a empresa SETCA para traballar en cabinas esterilizadoras, a empresa Bionis Supply Chain para respiradores de baixo custo industrializables a escala, a empresa Técnicas de Xof para respiradores autónomos reutilizables, a empresa Fentotec para ventilador invasivo con control de impulsión lineal e Creativigo, consultores de innovación para un sistema de control de accesos por reconocimiento facial e captura de temperatura. Estas son as 6 PEMES que acaban de ser financiadas para desenvolver os proxectos en relación coa nova economía
co impacto do COVID nesa economía, e hai dúas iniciativas públicas. Na Universidade de Santiago de Compostela se financia o Instituto Universitario de Estudos e Desenvolvemento de Galicia para a cartografía de risco do COVID-19 nos espazos urbáns e rurais, onde se localizan os principais focos de contagio, con que factores territoriais se relacionan, etc. E tamén outro proxecto da Universidade de Vigo para a validación de operativas de voo con sistemas aéreos non tripulados para efectuar tarefas de desinfección. Estas son das 160 que se presentaron, os que lle agradecemos a todos eles, as 6 privadas e 2 públicas que acaban de ser seleccionadas pola Axencia de Innovación de Galicia. Outro asunto económico. A partir do luns 11 de maio creamos unha xanela única na Administración Autonómica para informar, asesorar a calquer tipo de pequena e mediana empresa ou autónomo que requira algún tipo de asesoramento económico de como debe de reorientar a súa actividade para mellorar a súa ratio de eficiencia e para facer fronte ao impacto económico das limitacións de oferta e demanda que se produce como consecuencia da pandemia. O programa IGAPE Responde terá un investimento de 3,650.000 euros e o obxectivo é dar resposta ás inquedanzas, dar resposta con servizos e dar resposta á reorientación do negocio. Calquer PEME ou calquer autónomo de Galicia ten a disposición o IGAPE Responde con esta nova plataforma que permite a autónomos e a PEMES unha xanela única para non só coñecer todo o equipo económico e o equipo de axudas que iremos ampliando ademais das que xa temos, senón tamén de consultoría. É dicir, información sobre liñas de axuda e funcionamento, asesoramento individualizado sobre como captar cada negocio. En definitiva, queremos axudar e por iso esa xanela única IGAPE Responde está a disposición xa dende o próximo luns e se porá en contacto a través de calquer canle telemático posible, xa sexa videoconferencia, chamada telefónica, WhatsApp, en definitiva, correo electrónico, todo aquelo que sexa útil, que pode evitar desplazamentos e custes en tempo e en diñeiro. Finalizamos con 3 asuntos no ámbito sanitario. 600.000 euros para seguir comprando material sanitario. Neste caso, autorización para 8 ventiladores volumétricos, 5.000 pulsiosímetros e outras 200 camas de hospitalización. Isto totaliza un total de compra de 600.000 euros. Seguimos, por lo tanto, traballando para renovar as camas, para ter camas en previsión e para seguir activando o número de ventiladores que son fundamentais para seguir incrementando o volumen de camas de UCI. Nunca tantas camas de UCI houbo na comunidade autónoma para estar seguros ante os posibles rebrotes que vamos a sufrir en relación ao COVID-19. Segunda cuestión, dentro dos protocolos do Comité Clínico do Servicio Galego de Saúde, temos que aillar unidades dentro das unidades de cuidados intensivos para o COVID. De tal xeito que nunha unidade de cuidados intensivos aberta se poda aillar distintos boxes para que poda haber pacientes COVID convivindo con absoluta seguridade co resto de patoloxías. E a tal efecto, no Hospital Lucus Augusti de Lugo investimos 170.000 euros para instalar 33 portas automáticas nas UCI e nas unidades de reanimación anestésica. Se adoptan os boxes destas unidades para o illamento de pacientes ingresados por COVID. Se trata de comprar todo ese material e de instalar con pequenas obras ese material para que este listo nos próximos días e podamos, en consecuencia, instalacións eléctricas para a totalidade dos traballos de apertura automática e de sinalización das camas de REA e de UCI que poden perfectamente estar ailladas con pacientes COVID. E por último, un asunto importante no que se leva traballando semanas, o plan de reactivación asistencial de atención primaria. Levamos traballando durante semanas no Comité Clínico. Durante varios días recibimos aportacións e colaboracións dos colexios de médicos, das 3 sociedades científicas de atención primaria, por suposto das asociacións de ámbito sanitario, e unha vez validado polo Comité Clínico
do Servicio Galego de Saúde aprobamos este plan de reactivación asistencial de todos os centros de saúde e dos puntos de atención continuada. Facémolo tamén en varias fases, dende o momento actual, dende o próximo luns ata o mes de xuño, donde entendemos poderemos estar dando a cobertura sanitaria que dábamos prácticamente en tempos de normalidade. O obxectivo é establecer unha serie de medidas de garantía para os pacientes que acudan aos centros sanitarios e, por suposto, para os profesionais que son clave para que a sanidade funcione. Aproveito para lembrar que a atención primaria está xogando un papel, xa o xogou, un papel importante na recuperación da normalidade e, de feito, atendía máis de 3.000 pacientes nos seus domicilios a través da plataforma Telea. E agora a atención primaria se vai a basar basicamente na detención precoz de casos de COVID para evitar rebrotes que tanto preocupan a todo o mundo e, por suposto, que tanto nos preocupan no Servicio Galego de Saúde. E por iso, con este fin de evitar unha nova onda de infección, os propios médicos de familia que xa podían pedir PCRs coas limitacións do protocolo de sanidade no Ministerio, agora se amplía para que calquer médico de familia, ante calquer paciente que presente unha infección respiratoria aguda, poda pedir inmediatamente unha proba diagnóstica, unha PCR, que teremos obriga nos laboratorios de facela e darlle resposta nun prazo entre 24 e 48 horas. Isto é unha das novidades do plan de reactivación da atención primaria. Este plan de reactivación da atención primaria, validado polo Comité Clínico do Servicio Galego de Saúde, se inspira na potenciación de atención telefónica, na citación espallada de pacientes para evitar aglomeracións nos centros, no impulso de atención domiciliaria e teleseguimento e na limitación no acceso de persoas aos centros de saúde cuxo aforo continuará a verse limitado durante varios trimestres e probablemente durante varios semestres por razóns de seguridade. No eido da prevención dos riscos laborais, os centros de saúde estarán dotados de material necesario para a protección individual dos traballadores e contarán coas EPIs proporcionais e axeitadas cos riscos dos referidos traballadores. Se dará continuidade ás actividades formativas e informativas no ámbito da atención primaria para o persoal sanitario e non sanitario, e se identificará as tarefas de limpeza e desinfección tanto nas estancias dos centros como nos equipos de traballo. Tamén hai que destacar que se trata dun plan flexible, lóxicamente, que se irá adaptando ás circunstancias epidemiolóxicas e ás circunstancias de saúde que vayamos observando nos próximos meses. Según avancen as fases do plan, o persoal sanitario irá recuperando as actividades suspendidas, as actividades programadas. Quixera darlles algúns datos que poden ser de utilidade para os pacientes e para os propios profesionais. Por exemplo, corresponderá a cada servicio de primaria a reorganización das axendas profesionais en función das necesidades dos propios pacientes. Se prestará atención especial, por suposto, a recuperar na axenda os pacientes máis vulnerables ou aqueles pacientes que tiveran consultas anuladas como consecuencia do COVID e que estén pendientes de resolver. Para evitar a propagación do coronavirus, se intentará en cada centro sanitario facer dous circuitos de pacientes diferenciados. Os pacientes xerais e os pacientes con presunta patoloxía COVID. Se as dimensións dos centros sanitarios non permiten a doble circulación de pacientes, se prevé no protocolo a posibilidade de comarcalizar os pacientes de patoloxía COVID nun centro de saúde dentro da comarca. Xa o fixemos durante todas estas semanas, por exemplo, no Valmiñor, que hai 4 centros de saúde, un en Baiona, outro en Gondomar e 2 en Nigrán, pois se decidiu que o Centro de Saúde da Xunqueira en Nigrán fose o centro comarcal do Valmiñor para pacientes COVID. Por tanto, se non podemos manter os dous circuitos en todos os centros de saúde, as xerencias poderán tomar decisións de concentrar a patoloxía COVID nun centro comarcal que si garantice o circuito e os espacios diferenciados entre pacientes con patoloxía COVID e pacientes sin patoloxía COVID.
Entre as medidas que achega o plan se inclúen apuntamentos que abordarán dun xeito específico as especialidades sanitarias como a atención pediátrica, que manterá un circuito diferenciado, a atención obstétrica, cuxas consultas prenatais e puerperais serán realizadas preferiblemente de xeito telefónico, polo menos nas primeiras fases, as unidades de saúde bucodental, que é necesario protexer ao máximo a través de equipos individuais integrais os propios odontólogos e o personal que atende estas consultas, e as unidades de fisioterapia que irán recuperando actividade segundo os criterios de prioridade patolóxica e de menor risco de contagio. Tamén as unidades de atención farmacéutica, que mesturarán a atención telefónica e a atención presencial, e as unidades de atención de traballo social sanitario que se centrarán na detención proactiva de pacientes. Moi importante, cando un paciente se diagnostica de COVID, que estas unidades de traballo social o podan acompañar as súas familias para parametrizar e protocolizar o que hai que facer, o confinamento, e tamén que se poñan en contacto a través do paciente coas persoas que tuvo o paciente contacto nos últimos días. Por tanto, o plan de reactivación asistencial tamén procura impulsar a detención precoz de novos casos en atención primaria. Insisto, estamos xa traballando, asumindo moitos máis riscos, estamos traballando para intentar cumplir a nosa laboura asistencial. Pedimos absoluta colaboración por parte dos pacientes. Agradecemos aos médicos o risco personal e profesional no que van incurrir, a enfermería, o personal sanitario, o resto do personal non sanitario dos centros de saúde e dos puntos de atención continuada. E, se todo vai ben, esta etapa na que estamos agora, que finalizou o 4 de maio, dá paso a novas etapas. Unha etapa que inicia o 4 de maio e ata o 17 de maio, ambos incluídos, a etapa 1, a etapa 2, do 18 de maio ao 30 de maio, a etapa 3, de 1 de xuño a 14 de xuño, e a etapa última, do 15 de xuño en adiante, como a etapa xa de normalidade, dentro, por suposto, da detención precoz e da actividade preventiva no ámbito do coronavirus. Están todas as etapas señaladas mediante un protocolo que, permítame, que despois de lelo, o que teño é que agradecer e felicitar os autores do protocolo por esa forma tan sistemática e tan profesional de presentalo, e creo que é un exemplo de planificación e un exemplo de metodolóxico para que a inmensa maioría das preguntas teñan resposta no protocolo que o Consello da Xunta hoxe coñece, a proposta do Conselleiro de Sanidade, e que foi validado por o Comité Clínico do Servicio Galego de Saúde despois da colaboración, que agradezo, das sociedades científicas de primaria e dos colexios de médicos da Comunidade Autónoma, así como do resto de persoal de enfermería, etc., consultado. Empezamos, pois, a partir dende xa, a activar a volta ao traballo presencial no ámbito dos servicios xerais da Comunidade Autónoma, e tamén o traballo xa cunha cartera e cunha axenda máis ampla en atención primaria, do mesmo xeito que estamos xa chamando a pacientes con prioridade 1 nos hospitais do Servicio Galego de Saúde para empezar xa coa reactivación cirúrxica con maior intensidade nas próximas semanas. Moitísimas grazas, quedo a disposición dos medios de comunicación.